A conselleira de Infraestructuras e Mobilidade Etel Vázquez e o alcalde da Pobra Xosé Lois Piñeiro asinaron un convenio de colaboración polo que Augas de Galicia continuará a encargarse da xestión da depuradora municipal durante os vindeiros 2 anos e que suporá un investimento de 1,7 millóns de euros. A través dun contrato de explotación das instalacións, xa licitado en agosto, o dito Departamento Autonómico asume, ademais da xestión da planta, as tarefas de conservación das instalacións que forman parte do sistema de depuración. Xa foi aprobado en pleno, foi negociado, digamos, os seus acordos, os seus puntos con Augas de Galicia. Son, algúns deles exixen un compromiso por parte do Concello de cara á concesión dos permisos de vertedura, ao control dos vertidos que se producen na rede de saneamento, a mellora do emisario submarino, que hoxe en día sabemos que non está interrumpida e, por tanto, temos que sustituílo ou arranxalo. Unha serie de compromisos que nos exixen e que nos estivemos de acordo en aceptar a cambio de que se faga cargo deste importante servizo no Concello da Pobra. Están en período de licitación, se coñecerá pronto a empresa que seguirá encargándose da explotación da EDAR e esperemos que todo funcione sin maiores problemas. Dende o Concello, agradecer a Augas de Galicia, agradecer a conselleira a súa disposición a firmar este convenio e que este servicio se siga dando sin problemas. Por outra banda, a Xunta tamén levará a cabo unha actuación complementaria na depuradora, que consistirá na dotación dun novo sistema terciario. O proxecto suporá un investimento autonómico de preto de 206.000 euros e centrarase na sustitución do equipo de desinfección. A actuación deseñada para a modernización do complexo contempla tamén a implantación dun sistema de monitorización enerxética.